Xornada de xestións da Consellería do Mar no Barbanza, coa mirada posta tanto en Rianxo como en Ribeira. En Rianxo anunciou a cesión dun terreo portuario para o aparcadoiro público, mentres que en Ribeira mantivo encontros co sector para abordar o impacto dos recortes europeos nas cotas de pesca. A Consellería do Mar cederá temporalmente ao Concello de Rianxo unha parcela portuaria de máis de 6.000 metros cadrados, situada xunto ao Auditorio Municipal para o seu uso como aparcadoiro público. O espazo estará destinado tanto a usuarios do porto como á veciñanza en xeral. Abordar, sellar a sesión ao Consello desta parcela, comentábamos dos entorno dos 6.000 metros cadrados para o seu uso para os veciños e para as veciñas como zona de aparcamento, non? Unha zona que se ven utilizando con esa finalidade, tamén con outras para, cando hai algún evento particular, etcétera, pois vanse utilizando. O anuncio fixo a conselleira do Mar, Marta Villaverde, durante unha visita á zona acompañada polo presidente de Portos de Galicia. Pois abriuse a posibilidade de que fora cedido ao Concello para facer un uso dun aparcamento. Valorámoslo internamente na Consellería do Mar e vemos que desde a Xunta podemos facer para que os veciños de Rianxo gocen dunha parcela que a día de hoxe non ten un uso portuario, non ten ahora mesmo a corto plazo non se lle prevé ningunha finalidade vinculada con ese uso pesqueiro nin portuario, polo cal se establecerá un convenio de colaboración co Concello para que os veciños de Rianxo poidan disfrutar deste terreno, facilitar a vida destes veciños. Trátase dun terreo sen actividade portuaria na actualidade, cuxa cesión se realizará mediante un convenio de colaboración sen custo para o Concello, que asumirá as obras de pavimentación e o mantemento. Portos de Galicia poderá recuperar a parcela no futuro se xorde unha nova actuación portuaria. Non está nas condicións máis oportunas de seguridade nin de embelexemento, non? O que pretendemos da hora en diante, unha vez conveniada este uso, será por parte do Concello adesentala, dotala dos servizos necesarios para que sea empregada por todos os veciños e veciñas, outras persoas visitantes e tamén, por suposto, as persoas usuarias e traballadores do porto para o seu uso, para o seu disfrute, con todas as garantías, non? No mesmo día, a conselleira do Mar desprazouse tamén ao Porto de Ribeira, onde mantivo un encontro co sector pesqueiro para analizar o impacto do recorte comunitario nas capturas de lirio e a xarda. Villaverde advertiu de que Ribeira é un dos portos máis afectados por estas decisións europeas, ao ser líder en Galicia nas descargas de lirio e contar cunha elevada facturación de xarda. A Xunta reiterou así a súa posición a uns recortes que considera prexudiciais para a actividade económica e o emprego nun porto clave para o sector pesqueiro galego.